Boas tardes, benvidos, benvidas. Benvidos e benvidas á Casa de Galicia en Madrid, benvidos e benvidas á representación institucional da Xunta de Galicia na capital do Estado. Benvidos, en definitiva, á casa, benvidos ao lugar que ten vocación de acoller os nosos e de recibiros de fora, a recibir a todas aquelas persoas que queiran coñecer a nosa lingua, a nosa cultura, que queiran coñecer as nosas tradicións e tamén que queiran coñecer todo o que sabemos facer e sabemos facer moi ben os galegos e as galegas. Hoxe, o mellor que temos, en primeiro lugar, é o agarimo dos galegos, o agarimo das persoas que estamos aquí e de seguro de todos vostedes e das persoas que nos poden estar seguindo a través das novas tecnoloxías desde calquera lugar do mundo, ese sentimento de agarimo cas persoas desaparecidas ou mortas na gran traxedia que se viviu e se está a vivir. Seguramente teñamos aínda capítulos duros por vivir, historias tremendas que contar e que escoitar. Queremos deixar unha mensaxe de agarimo e de acompañamento ás persoas que neste momento non están, non se sabe se están, e das súas familias e do que poden estar vivindo neste momento. Bueno, pois con ese sentimento para todas esas persoas que viviron en primeira persoa a forza, a tremenda forza da natureza, non? O cruel que pode chegar a ser. Xuntámonos aquí os galegos para coñecer unha historia colectiva. 15 historias individuais, milleiros de historias seguro que se ven representadas ao longo de todo o mundo con estas 15 anduriñas que fixeron posible este documental. Unha peza documental de Cristina Pascual, a directora, a primeira vez que se pon detrás para dirixir un documento como este, e que o fai da man de Alberto Outeiriño, ele é o produtor do Fallado Producións. Non sería posible esta peza sen as mulleres de Maceda, do Concello de Ourense, que hoxe van poder coñecer. Grazas tamén a Antonio Rodríguez Miranda, secretario xeral de Migración, por facer posible este encontro de galegos, este encontro da galeguidade aquí, na Casa de Todos, e no universo, porque vai ser, xa o verán, unha peza que percorra todo o mundo. Hoxe é a primeira escala deste voo global. Benvidos e benvidas, ten agora a palabra Alberto Outeiriño, que é o produtor. Grazas por estar na Casa de Galicia. Bueno, volvo a empezar. Boa tarde a todas e a todos, benvidos a esta Casa de Galicia, que, como dicía o seu director, é a casa de todos os galegos, e sobre todo cando estamos así lonxe de Galicia, ter unha casa onde acollerse ainda se sinte un máis galego. Como dicía, para o Fallado Producións é un luxo poder estaros aquí, un luxo que as anduriñas que despois serán as protagonistas estén con nós, que este tamén o director da banda sonora do documental, Miguel Marcos Fernández. Un aplauso para él. Levanta. Porque nas películas e nos documentais, en todo cine, a música é moi importante. Calquer película sin música perde. E neste caso a música está aí, a introducción é un complemento máis. Por parte do Fallado Producións, eu estou representando o Fallado Producións, eu son Alberto, pero somos tres persoas, o pilar fundamental desta productora, José Juan Pérez Ramos, que é o técnico de cámara fixa, de fotografía, e Roberto Cid, que é o cámara e o que traballa despois en postproducción para montar todo isto. Eles non están hoxe por razóns laborais, pero tamén queremos que estén presentes simbólicamente aquí. Gracias á Secretaría Xeral de Migración polo interés mostrado por esta peza documental, porque está moi relacionada co mundo da emigración,
e Antonio seguro que moitas historias destas a sabe e ellas toda a experiencia destes anos pois resultaron moi cotidianas. Gracias neste caso tamén ao director da Casa Galicia por o interés tamén de permitirnos presentar isto aquí. Non me vou estender, é un documental moi fresco, hai moita humanidade, hai moitas historias, veredes as anduriñas nun estado moi relaxado, conseguimos ter as cámaras en algunha sección de grabación nas que elas chegaron a olvidarse como en Gran Hermano, que non sabían, estaban ao seu, veredes, e podedes reír, hai momentos nos que podemos reír. É un documental non aínda que hai moita sensibilidade, non para chorar, pero para emocionarse e tamén para reír. Sin máis, cedo ya a palabra a Cristina, que é a directora. Antes de nada, grazas de corazón, Anduriñas, por abrir o voso pasado e mostralo a todos nós. Moitas gracias para elas. Sí, se escoita, no, se escoita. Sí, se escoita. Eu non necesito, eu vou de Madonna. Ben, sume a todos os agradecementos que deron eles, sobre todo a Antonio, que tivemos a sorte de que entrou moi ben, que gustoulle, que sentiuse identificado, ademais, porque ele é un fillo da emigración tamén, e foi un placer telo con nos e que nos este acompañando, que nos este axudando a este impulso, porque as anduriñas van voar moi alto. Eu solamente quero recitar un poema dunha compañeira, anduriña tamén, de Berna, que como comeza a nosa andaina no documental. E di algo así como: pecharon a porta, encerraron o pasado, dixeron: filla, non se pode chorar. E baixamos as escaleiras que subían a casa. Ca gorxa seca, a dor sentíase na gorxa. Grazas. No, non vas de Madonna. Vale. Moi boa tarde a todos, buenas tardes. Muchísimas gracias por acompañarnos a todos os galegos que aquí están nesta sala e tamén con especial agarimo aqueles que non sendo galegos tamén hoxe nos acompañan nesta Casa de Galicia. Gracias ao seu director por axudarnos e acollernos para que isto fose posible aquí. E con Alberto e con Cristina nos queríamos empezar esta andaina das anduriñas fora de Galicia, pois creo que nunha ciudad que ben o merece. Madrid é a nosa capital, é a capital de España, é un lugar de proxección internacional desde aquí para o mundo, e por que non decilo tamén, é un lugar donde temos os tan queridos madrigallegos. Polo tanto, é un símbolo tamén de cariño, e aquí empeza esta andaina que vai a recorrer moitos centros galegos do mundo. Este documental, estas historias de unhas mulleres galegas que foron para diferentes partes de Europa, casi todas, algunha tamén para América, pois vais a poder coñecer, como non, naqueles lugares donde viven hoxe os galegos. Este documental vaise a poder ver en Argentina, en Uruguai, en Venezuela, en Brasil, en Suiza, en Alemania, no Reino Unido, en París. Bueno, non sei en cantas cidades distintas, o que xe vos digo é que xa máis de 50 centros galegos de todo o mundo, de Europa, de América e de diferentes comunidades autónomas de España nos teñen pedido para poder presentalo e darllo a conocer os seus asociados e, como non, as persoas que viven no seu entorno. E quizá o primeiro deles vai a ser aquí na propia capital, que a todos os volvemos a convocar de novo, e particularmente os socios desa entidade, porque creo que estrénase co Centro Galego de Madrid precisamente o próximo domingo. Polo tanto, despois de ver o que van ver aquí, non deixen
de comentarlle aos seus coñecidos, porque sei que lles vai encantar, sei que, como ben decía Alberto, habrá momentos de risa, pero tamén habrá momentos de emoción. E eu dou fe que tamén vivín esa emoción no primeiro momento que o vin en Santiago de Compostela. Por lo tanto, contenlle, ya hai unha segunda oportunidade, al menos aquí, non sei se logo hai algún centro galego máis daqui de Madrid, non me acordo, pero al menos o domingo, Centro Galego de Madrid, seguinte opción. Eu saludo tamén, como non, a todos esos galegos que sei que agora nos están seguindo, porque o estamos retransmitindo a través do Facebook Live de Galicia Aberta, que é esa páxina en términos digitais, esa ventana ao mundo que ten a Secretaría Xeral de Migración e que moitos centos de miles de persoas siguen de xeito habitual, porque saben que sempre a través desa canle chegan noticias moi interesantes e moi bonitas desde Galicia. Hoxe as anduriñas desde a capital de España empezan a voar por o mundo, pero millor que as vexamos, que as escoitemos, que vexamos ese magnífico traballo da nosa querida directora e tamén do magnífico produtor, eu como ourensán e ademais tamén das terras de Allarín Maceda, con moito orgullo, como non, pois alégrame poder participar en facer chegar esa experiencia das nosas mulleres no ámbito da emigración, porque para min isto foi un dos principales motivos que me moveu a axudar desde a Secretaría a divulgar este documental, remarcar a importancia e a trascendencia da muller no proceso migratorio de Galicia, pero a disfrutalo. Seino. E que elas xogan a partida todos os días? Ou... No, vamos ao gimnasio. Vamos falar como a galloso. Sí, hai que pegar o micro. Bueno, mira, imos Escoítase. o lunes vamos a yoga. Sí. E despois ao acabar unha hora, pois xugamos as cartas. Hasta as 8 que cerra aquelo. E os martes imos en forma. Que te crees? Estamos en forma todas. Totalmente. E volvemos xogar as cartas. Case todos os días temos ali... Eso? Sí. E E que eu acórdome cando me empezaron a chegar os nomes das anduriñas, e chamei a Francisca, ela díxome, eu pregunteille, mira, son Cristina Pascual, quero facer isto, entón ela díxome, pois mira, nós facemos unha partida de cartas sempre, e hai outras anduriñas nese momento bueno, díxenche que había moitas emigrantes. Pero o que pasou foi que cando chegamos cas cámaras estaba todo preparado, as demais non sabían que se iba a gravar. Ela non lle contara nada ás outras. Eu tamén certamente non sabía o que iba a pasar, de certo. Bueno, ca inteligencia miña non che chegaba moito máis alá. Bueno, María. Bueno, pero igualmente pero si, eu dixen onde podes collernos a todos é no centro social, que ali imos xugar as cartas, foi así. Sí. Entón probamos distintas maneiras de facelo. Ao principio falseamos un pouquiño a partida, pero chegou un momento que dixen, mira, poñemos as cámaras onde non se vexan e que xoguen a partida. Aí saiu a partida da brisca. Aí foi. Bueno, o meu interese, e por eso tamén isto queremos abrilo tamén a vos, non? Porque son 15 historias, pero eu sei que todos, de algún xeito, estamos atravesados pola migración. Entón, ainda non contamos todo o que nos pasou. Ainda non contamos todo porque o reservamos para o proxecto grande, que aí sí que o contaremos todo. Cousas que nos pasaron non xa para contar. Claro. E que por eso queríamos poñer en valor a estas mulleres, porque normalmente a inmigración contase dende o punto de vista masculino e sempre foron elas como acompañantes silenciosas dos homes, ata os anos 80, non?
máis ou menos, que aí foi cando realmente tomaron relevancia. Podeche contar unha nota. Mira, Conta. eu fui para un sitio que era unha fábrica de conservas e dixernos que íbamos a 15 kilómetros. Fomos a case 200 kilómetros de separados. Entonces, Do teu marido? Sí. Fomos 3 matrimonios por un lado, as mulleres e os homens xuntos. E entonces eles querían nos vir ver. Pero non podían entrar onde nós. E ali había unha... Bueno, porque había italianos, yugoslavos, era unha residencia de moitos nacións, pero os homens nosos non podían entrar. Entonces fomos a un hotel para ir dormir ali. E que pensas? Que non nos deixaron porque non tiñamos o nombre diles. Como? O apellido. Ah, no, Que ali levan os apellidos ao estar casados. Claro. E pensaron que éramos uns calcaras. Mira. E fomos dormir a un bosque. Que te crees? Pasamos a noite, foi que era no Brao. Estivemos no bosque toda a noite de juergos, os 6. Así que mira, se nos pasaron cousas. Bueno. E despois xa se deron de conta que en España non levamos o nombre do o apellido do marido. Pero o primeiro, bueno, fomos aos supermercados, compramos de comer e ali estivemos toda a noite. No bosque? No bosque. Non era no bosque, eran pistas, ya había mesas para comer e bancos. O sea, era no bosque, pero era unha pista que había por ali. Que ben. Así que, bueno. Bueno, estas cousas pasaban. Hoxe se pasámoslo moi ben igual. Bueno. Moi ben. Non sei se queredes facerlle algunha pregunta. Aproveitade que poucas veces están todas xuntas. Bueno, faltan 3 igualmente, que non puideron vir. Algunha preguntiña? Venga, Diego. É dicir, esa imaxe tan bonita e lúdica é unha reportaxe bonita, non é unha reportaxe realista. O sea, é realista porque o que din é verdade, pasoulles, pero iso non era a emigración. O sea, a parte que a min, como xornalista, me podría interesar é precisamente o que non me contan, que será o que vai a ser ao mellor no seguinte traballo, non o sei. É dicir, as condicións do traballo, eran ou non eran, é dicir, a realidade costa ahora, co que estamos a vivir na sociedade, é dicir, as condicións que falaban cando viñan aquí, eran as de verdade as dali? Eu sei que non. Entón, esa parte, se alguén nos quere contar algo, pois a min gustaríame, non? Do que é do traballo? Claro, bueno, eu penso que quero dicir, é unha peza documental, son 25 minutos, non daba para todo, pero igualmente hai pinceladas o sea, que cheguen cunha chapa dende Ourense no tren, como se fora un convoi, e que cheguen e que os separen, a min parece bastante deshumanizante. Eu creo que é unha realidade bastante cruda. Igualmente, claro, outra cousa é o tono en que se conta, pero realmente parte desa realidade sí que a contástedes, non? Levábanos a colonia e ali distribuíanos cada un por seu lado. E levábamos a fábrica que nos pertenecía e ao pueblo onde era, e despois xa íbamos directos. Claro, pero a través da chapa, moi deshumanizado. Despois ali tiñamos residencias, non sabes, tiñamos comida, de todo. E que la queres saber como o máis crudo do crudo. O sea, non sei se tedes algunha anécdota. Porque igualmente tamén é certo, porque hai moitas, Filo, por exemplo, hai moitas, ti tamén, Victoria, que a emigración a levaron bastante ben, que eso tamén hai que contalo, non? Non? Queres falar, Filo? Nos tratáronos moi ben, despois. Sí, mellor. Eu pasei no mal, pois, cando tuven que deixar a miña filla, porque eu me puxe nese momento moi mala e non puden atendela, entonces tuve que mandar a España. Ese foi un momento moi crudo para min. Que pasa? Que pasou un ano, pasaron 2 anos, e eu digo, bueno, eu teño que tomar unha decisión porque non era vida para min. Entón, foi cando decidimos por virnos a España, que foi unha decisión moi acertada, porque, bueno, fixemos a nosa vida aquí, e agora teño outra filla, e, bueno, foi unha decisión moi acertada, aunque no momento nos costou virnos, porque estábamos moi contentos ali. Pero, bueno, eu só teño que dicir da emigración que para min foi ben. Estaban ben pagadas? Sí, eu sempre estuve moi ben.
na casa onde eu estaba fui unha persona apreciada. Sí, eu non o pasei mal. Non o pasei mal. Sí, por supuesto. Sí. Eu nese momento, claro, ao cambio aforrábase diñeiro, lógicamente. Ao cambio. E despois ali, en comparación con outros traballadores, estaban ao mesmo nivel, era un prestixio mismo, máis ou menos, os españoles co resto de outras nacionalidades que pudera haber. Pero iso dependía moito tamén no sector en que traballabas. Claro, eu traballaba, pois eso, cuidando un neno, despois, pois, ese neno, a familia esa foise a outro lado, despois traballaba noutra casa, polas mañás, a tarde traballaba ca mesma familia nun comercio, e, bueno, que dependendo de onde traballades, pois, os sueldos serían millores ou peores. E os traballadores españoles tiñan prestixio como traballadores onde usted estaba ou no entorno que... Bueno, sabía de todo. Había xente que apreciada e había xente que non te apreciaba. Eu, concretamente, tuve un encontronazo cun señor que me dixo que eran as quedos a española, ponte na fronteira. O que pasa que eu non lle consentín e casi nos pelexamos, porque eu tampouco tiña medo, agarrei no así e dixenlle, que me dices tú a min sal español? Porque eu estou aquí traballando e ganando o meu diñeiro. Tu non me digas nada a min. Eu estou ganando o meu diñeiro. E desde ese momento non tuve máis problema con el. E viñan no verán ao pueblo ou como facían? Sí. Todos os anos? Sí, todos os anos. Eu viña todos os anos, sí. Sí. Bueno, algunha non, por Josefina, por exemplo, Josefina non podía porque tiña que atravesar un océano. Josefina, podes... Claro. Os América non viñamos. Eu viña na primeira vez 18 anos. Levaba. Tardou 18 anos. 18 anos. Casei mala e tuve alá o fillo, pero pasei nas canutas tamén. Imagino, na viaxe... Porque tiña que traballar en casa de familia. E fun para unha casa que había dúas nenas que eran dúas locas. Hasta, home, salían a xugar ao tellado. Con eso digolle todo. E iban ao súper e andaban, nos chamamos de pinchas carneiras, andaban así por os pasillos así. E ali criei o fillo. Pero, bueno, 35 anos xa se... Moitos anos, Sí, moitos anos. son moitos anos. Victoria tamén pode contar un pouquiño da súa emigración. Vitoria só pode contar ben de emigración. Para Sí. min é un segundo país, a Francia. Teño el hito da miña familia. Acerca. E encontreime tamén en Francia como en España. E fun tan reconocida en Francia como en España. E ainda hoxe case me defendo tan ben en Francia como en España. Non, porque senón non me houbera habido. Teño el hito da miña familia. Está España. Bueno, tamén a Francia non está moi ben, non pense. Eu creo que é dado a todos os países, pero eu podo dicir que sempre non teño nada que dicir de emigración. Para min a emigración foi un alivio e unha libertad que non tuve nunca en España. Claro. Eu vivín esa emigración, non que non podo dicir de outra forma. Se usted quere, cando veño aquí a España, teño máis dificultade en certas cousas, aló que considero que eu a España non lle estou dando máis que beneficio. Págame o estranxeiro, cúrome no estranxeiro, e vivo en España e trouxen o meu capital, o pouco que teño a España. Ou sea que, Mira, cumpliches. se usted quere, Es la teño cumplir. máis que lle agradecer a Francia que a España. Algunha pregunta máis? Sí, Brasil. É outra visión da emigración. A ver, outra pregunta. Ele de Maceda, por certo. Sí, son fillo de emigrantes. Nacimos no Brasil todos os irmãos. A miña nai e o meu pai estiveron ali 25 anos, ela foise con 18 anos, unha nena. Tuve con 19. Entón, un aspecto que quería vos preguntar, como vos resultaba, porque era sempre lle chamaba moito a atención, que unha das piores cosas que levaba era estar tan lonxe da súa nai, da súa familia, que tenían que escribir unha carta, tardaban 15 días sin chegar.
que tiñan que facer unha chamada de teléfono, non sei se vos acordades, había que chamar a centralita de Maceda, dicir que pode chamar tal día, e todo eso. Entonces, ese foi un aspecto bastante crudo, ademais de outras cousas que pasaron e todo eso, pero, bueno, tamén non virei que a terra, hasta que ao final nos volvemos e viñémonos de migrantes aí que a Madrid outra vez. Temos vida de migrantes. Entón, era preguntaros por ese aspecto voso, como vos mantiñedes en contacto ca familia, se era fácil ou era máis difícil. Desde Brasil, supoño que de Venezuela, era bastante complicado. María. Desde Venezuela era complicado, pero bueno. Colla o micro, colla o micro. No tempo que eu estuve, en Venezuela xa non era tan complicado, porque nos pueblos habían todos, os pueblos había a centralita. Entonces tú chamabas e dicías, mira, a tal hora dillo ao meu papá ou a miña mamá que veñan ao teléfono que os avisen. E viñan e falábamos con iles. Pero, por exemplo, o meu papá estuvo 17 anos e a miña mamá 11, e resulta que eles sí que lle foi complicado, porque o que tú dices, tiña que ser por carta, o teléfono non existía. Entonces, bueno, eu creo que a emigración de Europa non é o mismo que a emigración de América, porque Europa, por exemplo, pois casi todos os anos ou todos os anos viñan a España. E viñan a súa casa, pero nós non o podíamos facer. Pero tiñamos outra cousa que non sabíamos falar. Sí, eu marchei para Venezuela porque era nacida en Venezuela. Botabades un carallo se criades, entendíamos. Non podías tampouco, non podías, que viñan por detrás. Un día dixenlle... Ya había de guía a la... Bueno, eso sí. Vale. E despois o primeiro que se facían era mirar pa barriga. Eu teño unha anécdota que de recién chegada, aos 2 meses dei a luz e iba ca madriña da miña filla e dixenlle, Sesita, bota eso pa aí, e ven un por detrás e díceme, cando quieras vamos. Como? Claro, non podías dicir esa palabra, esa palabra era coller e ir cunha persona. Non podes dicir esa palabra, non a podes nombrar. Claro. Entonces, tiñas que ter conta desas cousas, pero bueno, eu sigo dicindo, eu marchei para Venezuela neses momentos porque eu sentía un alivio moi grande co idioma. Claro. Que era moi distinto, ali entendíaste, eu despois pudín ir a Estados Unidos cando me viñen de Venezuela, pero non, o meu home dixo, mira, vámonos a España e faguemos ali a nosa vida e acabouse. E tiroume sempre para atrás a Europa por culpa do idioma. Claro, normal. Pero era distinto, o sea, o que tiña unha vantaxe era outra. Claro. Elvira, conta. Sí. Pero pon o micrófono cerca. Mire, hola, chamome Elvira. Tamén son unha parte das que emigrei no 73. Sí, quero recordar. Mire, moi ben. Eu só teño que falar palabras boas. Sempre tuve unha ilusión de emigrar como galega. Temos eso que lo vamos no corazón. Eso de que queremos progresar a máis. Entonces, en Alemania, sí, o primeiro ano íbamos rigorosamente con un contrato que había que cumplir. Ao chegar ali, sí, deron os 200 marcos, logo despois, claro, íbanos descontando, lógicamente, pero xa lle digo, o traballo fenomenal. Traballei en 3 fábricas e últimamente con unos jefes que tenían unha empresa, lo cual, pues, yo limpiaba por allí algo, cuando llegaban plantas decidía onde se podían plantar en el jardín, llevaba paquetes a correos porque era una empresa de porcelana y a raíz de eso yo siempre quería aprender el alemán. Aprendí mucho alemán, me acogieron muy bien y yo a ellos. Y le diría hoy que es mi segunda patria, por la cultura, por la gente y además el cariño que tienen ellos por los españoles. Inmenso. Había una preferencia de trabajo para los españoles y españolas impresionante. Bueno, y ahora siguiendo con lo mío otra vez, pues no le digo nada, que voy, no me gustaría ahora ya fijar mi residencia allí, que la fijé en Maceda, pero sí me gustaría viajar más, como fui en el mes de junio y vi que españoles para acá pocos, pero alemanes, ida y vuelta a tope.
y te miran con una cara, una ilusión, una sonrisa, todo por España. Hicieron mucho y además le contaré que este último trabajo cotizaron por mí como Eingestellte. O sea que, bien. Sí, muy bien. Nos tienen una preferencia a los españoles, supera a los otros, ¿vale? Y claro, también la encontré muy cambiada a Alemania porque le pasa lo que a nosotros. Viene emigración que no viene con sus contratos, con su trabajo, y entonces ahí entran las cositas. Pero le digo que genial, solo tengo que agradecer a España y a Alemania. Muy bien. Me fue muy bien. Muchas gracias a todos. Algunha pregunta máis? Que por aí vexo homes que falan moito entre eles, pero que non nos falan a nós. Que estarán falando? Vostede? El, sí. Veo que sois mujeres coraje. Eso está claro. El calificativo que se me ocurre es mujeres coraje en un momento tan difícil, tan donde estábamos casi en el Finisterre de Europa y allá os fuisteis o inferno. y me gusta el reportaje, sobre todo porque responde muy bien al título. Sois anduriñas, sí. Efectivamente, que vuelven a su nido. Qué bonito es la similitud, de verdad, del título del documental con vuestra vida. Sois auténticas anduriñas. Pero mi pregunta es la siguiente. Quería saber qué relación habéis tenido, si ha existido, en el lugar donde vosotros trabajabais, algún centro gallego. ¿Os ayudó algo la asociación gallega correspondiente? Non había, claro. Era un pueblo pequeño, pero los alemanes nos trataron de lo mejor. Al primero fue muy duro, pero cuando nos empezamos a entendernos, fue maravilloso. Yo iría hoy allí sin pensarlo, pero lo que yo conocía hoy estarán muertos y jubilados y no conoceré a nadie, pero en la carnicería, en la pescadería, en todo, ya nos conocían, nos trataban muy bien. A los españoles. Qué bonito esos elogios que habéis dedicado a los países donde habéis residido, porque efectivamente el gallego se integra. Sí. El gallego considera que es no solamente donde nace, sino donde pace. y vosotros sabéis vivir también sentiros un poco, pues eso, del país donde os ha dado, el país de acogida. Sí, sí. Pero yo tenía esa curiosidad por saber si a los centros gallegos, sí, no sé. Si había entonces... Donde los hubiera, no sé, pero yo no... En Venezuela había la Hermandad Gallega, sí. Y nosotros allí yo siempre fui muy bien acogida. Yo y mi familia y la gente que conocía gallega, allí siempre fuimos bien acogidos. Pasamos muchas fiestas, lo hemos pasado fenomenal, pero siempre muy bien acogidos. Aquí hay gente que estoy viendo que estuvo en Venezuela muchos años, que están ahí detrás de usted, y yo por mi parte volvería a Venezuela si hoy se pone esto un poco, que se pueda viajar allí, encantada de la vida. Porque non estaba maduro. Qué bonito, directora, de verdad, enhorabuena, directora, por las luces y sombras de la emigración, que pocas veces se hace con esa objetividad. Siempre se trata de buscar normalmente el lado positivo, el lado negativo, mejor dicho, de la emigración, porque es importante. Pero has logrado coger las luces y las sombras que dan la realidad de lo que existe y de lo que estamos viviendo. Enhorabuena. Moitísimas grazas. Moitísimas grazas.
Algunha preguntiña máis? Ben, aquí hai xente de Maceda. Os gallegos ali dicían no meu pueblo palabra de español, porque o español iba a misa. Sabedes que en Argentina chaman os gallegos aos españoles e a todos. Sí. Os gallegos éramos moi apreciados. Na cidade onde eu nacín, que era 70.000 habitantes, era unha colonia moi importante a que había de gallegos, e todos eran xente que se fixo respetar e que se ganaron a confianza da xente dali. Tratáronos moi ben. Onde estiveches ti, Brasil? Nova Lima, en Brasil. Nova Lima, provincia de Minas Gerais, estado de Minas Gerais. Coñeces ti, Antonio? Pois é moi aconsejable. Paisaje como de Maceda. Dolores. A muller galega, o home galego, por general, é moi traballadora, é moi responsable en todos os efectos. Son persoas que dan confianza e la reciben. Eu, a parte dos primeiros tempos, despois en Suiza estuve como na miña casa. Tuve amigos suizos que por desgracia falleceron o ano pasado e que os boto moito de menos, que falaba con eles todas as semanas e teño moito que agradecer. Pasamos días tristes, sí, é verdad, pero ali non tiñamos o que temos aquí en España. Ali xuntábamos os domingos na casa dunhos amigos e dos outros, ou íbamos no verao ao campo de merendas. Non nos podíamos permitir ir aos bares como se vai aquí, porque entonces o que ganábamos quedaba todo ali. Entonces non podía ser. Pero así a todo pasámoslo moi ben. Eu non teño máis que dicir moito ben. Pasei no malo principio, por a distancia, por deixar a familia, por salir da miña casa que nunca salira, o idioma que non o conocía, pero logo despois, perfecto. A ver, unha pregunta por aí? Ai, perdón, Emilia. Sí. Eu solamente estuve 2 anos, pero esos 2 anos por o trato, o acollemento que recibín ali de maravilla. A xente formidable. Teña a miña irmá ali, simplemente que eu deixaba un neno de 4 anos cos meus pais en Maceda, pois sentíame moi mal, moita morriña, moita añorancia, pero era por a situación miña, que non era por o que tuvera ali. De todas moi ben. De feito, do conócelo, que está contigo. José Manuel, sí. Grazas, Emilia. O resto non teño máis que falar ben da xente. Había outra pregunta. Aí. Hola, buenas noches. Bueno, yo soy hija de gallego. Mi padre fue socio fundador de la Hermandad de Caracas. Claro. Y bueno, quería preguntarles a las de Venezuela, a las anduriñas de Venezuela, dónde habían estado y la experiencia, si he visto algo, pero pues, si lo pudieran ampliar un poco más. Bueno, yo nací en Cumaná. Mis padres fueron emigrantes a Cumaná. Y claro, la situación del inmigrante de mis padres era diferente a la mía. Eran otros tiempos, es lo que decían, iban en barco y lo pasaron muy mal porque el trayecto eran 15 días. Después, cuando fui la segunda vez, que ya tenía 18 años, ahí fui para Caracas. Estuve viviendo en La Carlota y como tenía a María, que es prima también mía, pues íbamos mucho a la Hermandad Gallega. ¿Por qué? Porque en la Hermandad Gallega es donde nos reuníamos todos, donde podíamos hablar de nuestra tierra, donde podíamos oír las canciones de nuestra tierra, donde podíamos hacer las fiestas de nuestra tierra. Entonces, es como echar un poco de menos lo que estábamos dejando atrás. ¿Qué pasa? Que la situación de Venezuela es distinta a la de Europa. Tú sabes que en Venezuela siempre hubo mucha inseguridad, ¿no? Entonces, allí teníamos que estar con mucho más cuidado a la hora de salir a trabajar y otras cosas, ¿no? ¿Qué más? Que hubo gente que no lo pasó bien en la inmigración. Hubo gente que tuvo que dormir en la calle. Pero claro, nosotros, gracias a Dios, no tuvimos ese mal, porque hubo gente que a nosotros veníamos respaldados por primos, otras familias que estaban ya allí
en Caracas o en Cumaná que nos podían respaldar, ¿entiendes? Pero los que fueron al principio, hubo gente que lo pasó mal. No todo es bonito. No es Sí, no. Yo lo conozco. Hubo. Mira, yo lo conocí. Pero estamos hablando de la época de mi padre. Mira, mi padre ahora tendría 90 y tantos años, ¿eh? Y bueno, no, porque gracias a Dios, donde estuvo, había gente del pueblo que le ayudó bastante. Por eso te decía, yo he oído, claro, pero yo soy joven, señor. No es la edad de mi padre. Claro. Mira, hay distintas realidades como distintas personas. Hay que ser también. objetivo. Pero Claro. eso pudo pasar en otras inmigraciones, no solo en Venezuela, ¿eh? Claro. ¿Qué Mira, yo te voy a decir una cosa. Mi padre durmió en la calle. Mi padre durmió en la calle. Y te digo, trabajaba en el Hotel Tamanaco. Trabajó 11 años en el Hotel Tamanaco. ¿Qué tal? Y durmió en la calle. ¿Qué pasa? Que dormía en la calle. Y él lo decía muchas veces. Allí le pagaban por semanas. Tú cobrabas por semana. Y dormía con el dinero en el bolsillo y nadie se metía con él. Pero mi padre durmió en la calle. Vale, zanjado el tema. Siguiente pregunta. Pero habría otra clase de política. Cuando fueron mi padre estaba... Sí, pero llegó un momento, era Pérez Jiménez, claro, y mi padre durmió en la calle. Efectivamente, era otra política. Era otra política. Él Claro. fue en los Claro. años de Pérez Jiménez. Mira, Sí, mi mi padre padre se igual. vino en el 65 a España, nos vinimos en el año 65, y él echó 17 años. Y durmió en la calle. Yo no tuve ese problema de dormir en la calle, gracias a Dios, nunca. Porque tenía... No, señor. No, durmió más que él. Es que a Y hay veces mucha gente todo en depende nuestra de zona. dónde usted viva, donde la Mira, realidad que haya en la vivido. zona de Montederramo hay mucha gente que durmió en la calle. Aún viven hoy, que tienen Sí. 90 y tantos años. Pero sí, pero bueno, pero que a migración, bueno, es distinto. claro, a migración, Claro, a realidad migración da de todo. migración, a realidad da migración, pues son diferentes dependendo da época, dependendo da persoa, pero eso hai que toleralo tamén, porque vostede non bueno, pois é a súa realidade, pero bueno, pero igualmente sí. Dile algo. A ver, como afectado teño que falar. Claro, a ver, pon un pouco de orden. Está Antonio. claro que los gallegos tratamos de axudar sempre a nosa xente en calquer lugar e os centros así o fixeron. Pero en todo un período histórico de tantos centos de miles de persoas que saliron non só de Galicia, sino de cualquier outra parte de España, non é posible que digamos que ningún día unha persona que foi a outro país non tuvo que dormir na calle. Probablemente sí. Igual que hoxe lle pasan os inmigrantes que chegan a España, que a veces tamén o teñen que facer. Iso non quere dicir que sea a regla general, pero desde logo en tantos centos de miles de personas probablemente. Por qué? Porque ao mellor era un momento que chegaba, non levaba contactos, porque eu escoitei durante estes anos moitísimas historias de persoas que saliron de aquí moi noviñas, a veces con 16, 17 anos, baixáronse dun barco e ao mellor baixáronse nun porto distinto àquel que pensaban baixarse e prácticamente estaban casi desamparadas hasta que alguén o encontrou nun porto, porque esos son historias reales de alguén que aínda vive. Entonces, nalgún momento, non quere decir que viviran na calle durante anos, pero ao mellor nalgún momento e algunha noite si tuveron que pasala. E esa é unha realidad que se dá no mundo, e iso non implica pa nada nin desinterés dunhos polos outros, senón pois a realidade da vida mesma que a veces é dura tamén, claro. Claro. Gracias, Antonio. Se me perdoades, eu quería decir que sinceramente teño que felicitarvos, porque síntome moi identificado. Eu non emigrei, teño viaxado moito, pero como ourensán que son, teño moita familia emigrada, aínda algúns, en Argentina, en Cuba, bueno, os de Cuba tuveron que volverse no seu momento,
en Europa, fundamentalmente en Suiza, tuve familia. Todo o que contades responde tan ben o que eu vivín vendo a miña familia, os que estaban en América que non podían vir, os que estaban en Cuba que tuveron que volver como puderon, co posto. Tuvemos que axudalos despois aquí. Os que estaban en Suiza que fixeron un traballo excelente, tratáronos moi ben, volveron e puderon, cando terminaron de traballar ali, jubilarse en España, vivindo co todo o que habían logrado ali. É dicir que a verdade é que eu síntome tremendamente identificado. O que quería decir é que para min a emigración representa primeiro unha valentía tremenda. Hai que ser moi valiente para salir con unha mão de diante e outra detrás a un país que non conoces, sin ter o idioma en moitas ocasións, ou cando o tes sabendo que non vas a poder volver en moito tempo, que eu eso vivino de cerca por eso. Por eso entendo que non hai máis emprendedor con máis valentía que os gallegos que emigraron e fixeron a vida fora. Algunos con máis éxito, outros con menos, pero todos eles con moito traballo e moito esforzo. E por eso eu que quería era transmitiros ese sentimento que a mí me creou este documental de recordo, de vivir o que sentín de pequeno cando vin a miña familia emigrada e de felicitarvos por a valentía que tuvechedes de facer este paso. O sea, que moitas felicidades. Sí. Bueno, para rematar, a última pregunta e rematamos. Eu quería dicir que estas anduriñas tan bonitas que levamos todas as fixo María, que é unha artista. Estamos moi agradecidas. Sí. La vuelta fue como os habéis pensado cuando volvisteis. A ver, quen falta? Por Concha e... O Pacita, queres falar? Sí. ¿No? Dolores. Pues a la vuelta volta. fue porque me casé y ya quedamos aquí, formamos aquí una familia y tuvimos un trabajo, entonces ya fue así por eso en aquel momento él no podía ir para allá porque no tenía un contrato y había que ir para Alemania, entonces tenías que ir con contrato de trabajo. Y él no tenía contrato de trabajo, pues no podía marchar para allí. Y le salió aquí un trabajo y lo aceptó y ya nos quedamos aquí a vivir y aquí formamos la familia toda. Aquí estamos. Concha? Concha? Como foi o teu regreso? Porque Concha, cantos anos estiveches ali? Foi a que máis estivo de todas, non? 42. 42 anos. Sí. E como foi o regreso? Pois o regreso viñámonos porque unha filla xa viñera para aquí e o outro fillo quedou en Suiza, casouse alá, ten fillos, pero eu ainda sigo indo alá con toda unha ilusión moi grande porque foron 42 anos que estuve alá e as costumbres, a min gustaban moito as costumbres de alá, a educación que a xente nos daba, porque aquilo era subir en un transporte público e primeiro subían as mulleres. O sea que dicían, señora, suba. Depois darnos nos autobuses dentro, deixábanos o asiento. O sea que eu estou moi agradecida para a Suiza, polos suizos. Moi agradecida. Fun sempre moi querida nos traballos, cousa que estou moi orgullosa deso. Acórdome moito da maneira de vivir ali, porque había moita educación, moita. Agora xa non é tanto porque hai máis xente de outras nacionalidades. Entón agora xa é outra cousa. Pero eu sigo... Pero o regreso, como foi? Costouche cando volviches aquí? A Galicia? Eu extrañei moito. Suiza. Claro. Eu extrañei moito porque estaba moi acostumbrada alá. Claro. Eu pasei a miña juventud alá. O sea que eu viví máis alá que aquí, en España. É por eso. Pero agora, por exemplo, estou contenta porque estou descansando, porque traballamos bastante. Pero bueno, moi agradecida porque hicimos algo que podemos
podemos estar vivindo tranquilamente. Claro, a pensión que a estamos recibindo. Sí, bueno. Ya, sí. Moi ben. Así. Bueno, dicimos que foi unha muller que Colle o micro. Ten aquí un. os 42 Ai, anos que estuvo chorei alá. moito, Estaba en Suiza e choraba elí. Estaba aquí e choraba aquí. Claro. Porque somos veciñas e chorou sempre. Eso non. É verdade ou non? Eso sí que é verdad. E cando mellor estaba vendo un programa na televisión e vían un fillo que se abrazaba a unha mãe ou o contrario, eu xa estaba chormiricando sempre. Claro, claro. Bueno, A morriña que tiñamos. E ten mellor xubilación que aquí va ter o mellor de España? Sí. Bueno, eu non sei o que cobran máis ou menos aquí en España, Eu non sei o que cobro eu. Home, que prácticamente a túa vida laboral foi ali. Sí. Claro, entón Eu aquí esa non pregunta conozco- tampouco ten moito sentido. Bueno, agradecidísima, queridas anduriñas. Vimos en autobús hoxe dende Maceda. E chegamos, fomos ao hotel a producirnos así, poñernos guapas, e vimos para aquí directamente. Así que elas mereceno todo. Un forte abrazo. Moitas gracias a todos por asistir. É un placer. Nada, vémonos noutras estancias da emigración. Grazas. Cuidado, ponemos rei. Aí,